O Bizum consolidase como forma de pago alternativa ao efectivo porque é moi práctico, pero ollo, porque non está exento de riscos e pode ser unha porta aberta ás estafas. Alejandro. Si, un dos calotes habituais a través desta aplicación é coñecido como Bizum á inversa. Nel, os estafadores empregan esta aplicación, semella que nos van a realizar un pagamento, pero que realmente están a facer é empregar unha opción que nos dan dende esa aplicación que é a de solicitar cartos. Cando aceptamos, non somos nós os que recibimos ese diñeiro, senón os ciberestafadores. Dende as autoridades piden extremar as precaucións, piden que leamos ben as mensaxes que recibimos e que non facilitemos datos persoais a ningún descoñecido. No caso de ser víctimas dun calote destas características, piden que o poñamos inmediatamente en mans da policía. A maior parte das estafas realizadas mediante Bizum teñen que ver cos anuncios fraudulentos realizados en plataformas de compra-venda entre particulares, pero tamén en compras en liña. Neste caso, os delincuentes pagan usando o noso número de móvil e logo intentan que nós desaportemos as claves que recibimos no noso móvil e que validarían ese pago. Yo recibí muchos mensajes por Facebook o por Instagram o por Telegram. Te dicen no sé qué, tienes un regalo, te pencha. Non me identifico, non poño ningún dato personal, nada, porque xa desconfío de que poden utilizalo para fins recaudatorios. As mensaxes poden chegar a través de diferentes canles. O Bizum inverso é a estafa máis perigosa. O estafador simula que nos está a pagar mediante Bizum e realmente está a usar a outra opción que nos dá a aplicación, a opción de solicitar pago, non de envialo. Unha vez que aceptamos, estamos a enviarlle nos os cartos, non a recibilos. Si me manda un mensaje desconocido, un número tal o un contacto, no le contesto, lo bloqueo directamente. Estaría ben que de vez en cando nos parásemos cos nosos fillos na casa e lle explicásemos este tipo de operacións e que non se poden fiar nin confiar en nadie. Se somos vítimas de algún cibercalote, debemos xuntar todas as probas posibles. Número de teléfono, capturas de pantalla das conversas mantidas ou extractos bancarios das operacións realizadas. Con todo isto, acudir ás dependencias policiais e denunciar o acontecido. Lembren ler ben as mensaxes recibidas, non aceptar pagos sen verificar, nin compartir datos persoais ou bancarios con descoñecidos. O maior risco non está na plataforma, senón no mal uso que podemos darlle.